O Fortnite é unha auténtica revolución entre a rapazada e tamén entre moitos adultos. Un videoxogo no que dúcias de xogadores pelexan en liña por ser o derradeiro supervivente nunha illa e que se converteu tamén no cabalo de batalla pola custodia do menor Arausán. O seu pai perdeu a custodia compartida por, entre outras cousas, deixar que pasase demasiadas horas diante da pantalla. Básicamente é a discrepancia de criterios á hora da educación do menor. Entonces esa discrepancia de criterios fai que a hora, por exemplo, de que aparece este problema respecto do videoxogo, de adición que en este caso o neno estaba creando hacia ese videoxogo, pois esa discrepancia de criterios facía que un considerara que había un peligro e que había algo polo que había que preocuparse e o outro, en cambio, dicía, ti és unha exagerada, non? Unha presunta adición de abogado do pai que non sería só responsabilidade do seu cliente. Durante a semana que estaba coa nai tamén xogaba porque de feito o pai teme comentado que estando na semana da nai o fillo tamén estaba en línea xogando no Fortnite, co cual estamos falando dunha corresponsabilidade, é dicir, aquí non é a idea de botar culpas a un a outros, digamos, hai unha corresponsabilidade ao tratarse dunha custodia compartida. Pero a Audiencia Provincial de Pontevedra atendeu os argumentos da muller baseándose tamén nun informe psicolóxico de parte solicitado pola nai. A defensa do pai entende que é incompleto e parcial. Consideramos que ese informe psicolóxico, aparte de, como decimos, que é parcial, pois digamos que non ten en conta outros aspectos como é, digamos, a evaluación da situación completa do menor. En todo momento se lle ofreceu ao pai poder participar nese informe psicolóxico e non quixeron, neste caso declinaron a posibilidade de intervir. A defensa da nai considera que a adición do menor ao xogo repercutiu, por exemplo, no seu rendemento académico, un argumento que non comparte o pai, insistindo en que non hai ningún diagnóstico clínico que o probe. O que fai o psicólogo é plasmar a opinión da nai. Digamos que un diagnóstico clínico sobre unha adicción non hai. O pai ten agora unha custodia con visitas ordinarias, con fins de semana alternos e días entre semana. A nai non quere que o neno corte para nada o contacto co seu pai, porque o contacto é necesario e a figura do pai debe estar sempre presente. A defensa do pai recorreu ao Tribunal Supremo a través dun recurso co que pretenden revisar o caso.